a Vai de Lugo, Rubén Arroxo. Toma asento. Pois moitas grazas, moi bo día, que tal? Un placer terte por aquí. O prazer é meu, pois a verdade é que montastedes aquí un estudio moi chulo, dá gusto vir Sí, por aquí. gustache, moitas Sí, gracias. moi ben decorado, moi ben. Comezamos. Quen é Rubén Arroxo? Pois Rubén Arroxo son eu, a persona que está aquí, un rapaz que se criou en Lugo e que agora mesmo pois está de concelleiro na súa cidade. E como recordas a túa infancia? Pois a verdade é que recordo como algo moi positivo, non? Recordo pois, que era un neno moi curioso, que lle gustaba moito buscar cousas, leía moitos libros de cando era neno, e a unha persona que lle gustaba ademais moito xogar na rúa. Eran épocas nas que se xogaba moito na rúa, hoxe en día é máis raro, pero sí, eu recordo así todo moi positivo. Vivías aquí en Lugo e naciches aquí? Eu nacín no entorno do barrio de Fontiñas, aínda que despois me fun vivir a unha parroquia, a parroquia de Pías. Os primeiros anos da infancia pois, os pasei na propia cidade. E que valores che transmitiron na túa infancia que crees que aínda mantés a día de hoxe? Pois eu creo que me transmitiron unha serie de valores, pode sonar repetitivo, non? Pero de intentar facer as cousas o mellor posible, sempre, intentar ser respetuoso ca xente, e creo que esas son dúas cousas pois, que sí que trato de leválas sempre adiante. E hai algún momento na adolescencia ou na xuventude que che quedase pegada? Sí, eu creo que houve dúas cousas que eu teño pensado moitas veces, ademais, isto, que creo que me cambiaron bastante no que foi a miña vida. Unha, moi curiosa, xa vos podedes imaginar cal foi o resultado. Cando tiña 11 anos, tivéramos un traballo no colexio e puxeronme un 0 e a razón era que o fixen en galego. Podemos imaginar despois como evolucionou todo iso, non? Creo que iso, me marcou moito e tamén me fixo ser consciente do mundo no que vivíamos. E outra foi unha vez que, así casi de casualidade, que me levaron a unha carreira. E a partir de aí, pois, tamén me marcou unha gran parte da miña vida. Estudiaches na Coruña, contanos que estudiaches e como viviches esa etapa fora de Lugo. Pois estudiei arquitectura técnica, ademais eu ao principio quería estudar INEF, gustábame moito o deporte, pero ao final, non sei, un cambio de xiro xusto cando fixen a selectividade, pois decidí matricularme en arquitectura técnica. Gustoume moito a carreira, ainda que profesionalmente traballei moi pouquiño nela, porque cando rematei foi xusto na época do estourido da burbulla inmobiliaria, non había moito traballo, algunha cousa fixen, pero pouca. E a verdade é que a época en Coruña pois foi unha época diferente, porque chegas ali con 17 anos, non? Chegas nun momento vital diferente, pero sí que no tempo que estiven ali valorei máis a Lugo, porque Coruña era unha cidade que me causaba moito impacto dende o punto de vista que era máis grande, con máis ruido, chamaba a atención de que a xente non se coñecía pola rúa. En Lugo, claro, sabes, atopaste seguido con xente coñecida. Entón, esas cousas gustaronme moito máis de Lugo, e a verdade é que ao final tiña ganas de volver, porque ao final Lugo é un pobo grande, como se di sempre, pero é o noso pobo grande, non? E disfrutamos del. Eso. Con cantos anos volveches ao finalizar a carreira? Sí, volvín, quedábame o proxecto, volvín con 23 anos. Sempre está ben volver a casa. Sí, a verdade é que sí. Bueno, o deporte tamén marcou moito a túa vida, sobre todo o atletismo, non? Sí, o comentaba antes que unha das cousas precisamente foi que unha vez me levaron a unha carreira e marcoume moito porque dende os 13 anos, hoxe sigo correndo sempre que podo, teño pouco tempo, pero sigo correndo, pero durante moitos anos pois dedicaba todos os días 2 horas e media, dende que saía da casa ata que chegaba ao meu espacio de adestrar, os 7 días da semana. Despois, dende os 19 anos, estiven de monitor de nenos e nenas, estiven durante bastantes anos, a verdade é que adestrei a moitos nenos e nenas, algúns incluso chegaron despois no futuro a ser internacionais, e gustábame moito, non? Se tivese tempo, seguiría sendo adestrador, porque ademais tive outra cousa curiosa que me permitiu viaxar por prácticamente todo o Estado. Estiven en casi todas as cidades do Estado grazas ao atletismo, a ir a competicións ben como atleta, ben como adestrador, e paseino moi ben. Tes algunha superstición de corredor que conserves a día de hoxe na política? No, aínda que casi todos os corredores, casi todos os atletas teñen as súas semi-supersticións, non? Sí. Eu a verdade que sempre fui un cero supersticioso,
sempre fui moi, decía antes, moi curioso, sempre me gustou moito a ciencia, encantoume, non? Entón, calquera cousa necesito como ter unha explicación lóxica, non? Entón, non, nunca fui nada supersticioso. Cal foi a carreira máis dura da túa vida e en que se parece a gobernar unha cidade? Tive unha vez un campeonato galego de cross, que foi aquí en Lugo, no ano 2007, tiña eu 21 anos, que nada máis saír, no cross corrense cunhas zapatillas con cravos, cando están moi enlamados, corrense cas de 12 milímetros, que son un pouco cravos. Pois un corredor, pois, accidentalmente, enganchoume por detrás, pegoume unha rajaza no tendón de Aquiles criminal, de tal forma que aos 100 metros mirei e tiña a zapatilla vermella xa, de todo o que tiña de sangue. Pois eran 12 kilómetros de cross e cheguei á meta. Despois estive un mes en poder correr, pero bueno, ese día pois, sentíme orgulloso de poder rematar a pesar do que me doía. Na política a veces tamén te atopas con días así moi duros, non? Con cousas moi complexas, pero sabes que hai que rematalas aínda que se pase mal. Contanos agora, cando che picou o gusanillo da política? Pois eu diría, falábamos antes dunha anécdota que me pasou con 11 anos, non? Que me deixou un pouco sempre xa cunha serie de valores na mente, pero creo que houve un punto clave que foi o movemento Nunca Máis. Eu estaba no instituto, empezouse a xerar todo aquel movimento despois do Prestige, e a partir de aí sí que empecé a ter máis curiosidade. Comecei a participar dos CAF, que era unha organización estudantil que había tai 15 anos, ou algo máis, igual 17, empecé a participar aí e dai pois, achegueime ao Bloque Nacionalista Galego. Foi así unha cousa progresiva. E que referentes tes dentro do partido? Pois, a ver, podría ter moita xente, pero eu creo que unha persoa que xa non vive, que me parecía impresionante, era Bautista Álvarez. O paso ao goberno municipal ten unha gran responsabilidade. Como viviches ese momento? Pois sí, a verdade é que foi un cambio de vida. Unha vez comentaba que pasas de ter días tranquilos a que son no teléfono a todas horas, non? Que eso é un constante, con problemas a todas horas. Bueno, dicir, ao principio costoume, os primeiros meses costoume moito, porque empezas a ver problemas os que non tes experiencia de como afrontalos. Entón, desesperaste un pouco porque queres solucionar absolutamente todo, queres que todo se resolva, e hai cousas que non dependen de ti. E aínda así, inténtalo. Entón, ao principio vivindo con bastante tensión, pero bueno, enseguida te adaptas e aprendes, e hoxe en día que xa levo tempo, pois non ten nada que ver. E que che gustaría que a xente entendese do teu traballo no Concello que dende fora nin se ve nin se imagina que é así? Pois que as cousas van moito máis lentas do que un quere, non? Moitas veces, a ver, eu sí que creo que podo dicir con orgullo, porque isto é algo que eu consideraba moi importante, que todo o que digo cumpro. Eu creo, e cando non, casos moi concretos, di unha explicación que superaba as miñas posibilidades para non facelo. En ese aspecto todo o que digo cumpro, pero moitas veces ti algo que queres que se faga nun mes leva 6, e aí xa supera as posibilidades que ti tes, non? Entón, moitas veces, a maioría da xente certo que o entende, explícaslo, é certo que o entende. Pero, bueno, gustaríame que sí, que a xente entendese que moitas veces a administración é máis lenta do que todas e todos queremos. Tamén levas anos defendendo unha idea moi clara de cidade, sobre todo basado nas persoas. De onde che ven esa visión? Eu creo que un pouco me veo precisamente do que me formei académicamente, non? Cando estudiei arquitectura técnica, sí que estudiei moito de como debe ser pois as cidades, de como debe ser o espazo público, despois tamén de ver modelos de sitios nos que se facía un traballo inmenso, Pontevedra, por exemplo, non? Que é un sitio onde o traballo, pois evidentemente, está supervalorado, e entendía que a cidade ten que ter espazos pois con ese concepto que eu falaba ao principio de que cando era neno saía a xogar á rúa, pois que no futuro os nenos poidan volver a sair a xogar á rúa, que durante un tempo foron territorios perigosos, non? Onde saías? A esa beira rúa que tes dun 1,20 m cando saes do portal, non tes máis espacio. Claro. Entón tes que seguir construindo cidade con espacio público. Un dos eixos do teu traballo é a accesibilidade. Presentaches incluso estudios pioneiros en Galicia. Contanos un pouco sobre isto. Sí, fixemos un estudo moi interesante aquí co Colexio de Arquitectos Técnicos para mellorar a accesibilidade dos espazos públicos. Porque eu creo que é importante
ter en conta que todas as persoas teñen dereitos independentemente da súa mobilidade. Entón, que unha persoa que se tivo que quedar en cadeira de rodas ou que se ten que mover en muletas ou que é cega ou que xorda, ten que ter acceso a calquera espazo público como os demais, non? E, polo tanto, pois é importantísimo mellorar niso. E que crees que todavía queda por facer nese aspecto? Queda moitísimo, sempre quedan cousas. A verdade é que se avanzou moito, xa eu creo que dende hai 20 anos aproximadamente houve un cambio de concepto na sociedade, pero antes, hai máis de 20 anos, non había nin rebaixes nas rúas, non, por poñer un exemplo, non había nada realmente. Unha persoa nunha cadeira de rodas, poñela nunha beira rúa, non podía sair dai, era como unha prisión, non? Entón creo que niso sí que se avanzou moitísimo, pero sempre queda moitísimo por facer e hai que seguir avanzando. A política municipal exixe moita presencia no teu día a día. Contanos como é un día na túa vida. Pois, a ver, un día normal de semana eu saio ás 8 da mañá da casa, máis ou menos 8 e 10, depende un pouco do día, chego ao concello, miro a xenda que teño para ese día, vámola xestionando, e acabo chegando a casa, a veces tes ocos mortos no medio, pero acabo chegando a casa ás 10 da noite, máis ou menos, dependendo un pouco do día. A veces tes ocos no medio, aí é cando aproveito pois, para ir correr, por exemplo, se podo, ou facer, pero sí, máis ou menos é así. É certo que é máis complicado, por exemplo, as fins de semana, que intentas desconectar e tal, pero o móvil nunca para de soar. O móvil, claro, e encima tes moitos actos os fines de semana, non? Adoita haber bastantes actos, sí. Vamos dentro do grupo intentando repartirnos, non? Pero sobre todo é o móvil, porque eu agora, pois, agora que podemos estar aquí neste programa, cando remate igual teño 100 whatsapps, eso é o normal, non? Calquera momento así de parada. Entón, e as fins de semana igual, e chamadas. Entón, a veces tamén tes que, bueno, medir un pouco eses tempos. Hai algún día que podes deixar o teléfono aparcado ou non? Sí, intento, polo menos un día inteiro nunca, eso é inviable, pero sí que durante unhas horas, pois, sí que intento, porque que se non é... Claro, é necesario desconectar, si non... A veces simplemente decir, a ver se este domingo teño 6 horas libres, xa me conformo, de deixar o móvil. Claro. E, bueno, pensando a medio e longo prazo, que Lugo che gustaría deixar? Pois gustaríame un Lugo que poña moito en valor o seu patrimonio, porque Lugo, a ver, é que temos 3 patrimonios da humanidade, e temos algo tan impactante como é a muralla, que ata hai anos ti falabas da cidade amurallada e a xente non pensaba en Lugo, pensaba en Ávila, e que é inconcebible, non, porque temos a muralla completa máis antiga de todo o planeta. Entón, seguir poñendo en valor o noso patrimonio e seguir construindo unha cidade, como decíamos antes tamén, que o espazo público pois permita pois que os nenos xoguen, que as persoas maiores teñan un banco, poder sair camiñando sen medo a que veñan coches, non? Pois unha cidade así. E contanos agora algunha anécdota como tenente de alcalde que che pasase nos últimos anos, que recordes especialmente. Haberá varias. Sí, hai varias, pero teño unha que podo dicir que foi a que máis me gustou, que recordo nunha rúa que ampliamos, bueno, quitamos un carril e ampliamos a beira rúa e quedou como un espacio amplio con bancos e árbores, fixemos esa intervención e unhas semanas despois pasei por ali e paroume unha señora que estaba sentada nun banco e díxeme: "Ti eres Rubén Arroxo, verdad?" Eu, sí. Eu quería darche as gracias por isto. Era unha señora bastante maior. Porque eu antes non saía da casa, porque non tiña onde ir, porque eu ando moi despaciño e non tiña un banco preto e tal. E agora, dende que fixestedes isto, salgo aquí, sento, falo cas veciñas. Entón dis, buah, que impacto, non? De que unha persoa maior que non podía sair da casa e que agora pois teña ese espacio. A verdade é que iso alegroume a semana ou o mes, non sei, simplemente esa conversación. Entón creo que foi unha das mellores anécdotas que viví. E se botas a vista en 10 anos, tanto a nivel personal como a nivel político, como che gustaría verte? A nivel persoal igual, que non, verdad, que lle pasen 10 anos e que siga igual, pero sí, a nivel persoal igual en todos os aspectos, porque unha das cousas, e recoñezo, que tiña medo cando entrei de concelleiro, era que pudese cambiar, eso era algo que sí que non quería. Entón, unha das cousas que máis me gusta é cando me atopo cunha persoa que levo tempo sen ver e que me di, joder, estás igual, entón, digo, bueno, pues gracias, eso sí que me gustaría pois tamén velo no futuro de que non cambie. Consideras que a política cambia a xente? Para mal, moitas veces? Hai a xente que sí, que lle cambia para mal, sí, sen lugar a dúbida.
E como dirías que che cambiou a ti persoalmente? Pois, a ver, eu creo que me cambiou os meus hábitos de vida, polo que falábamos de que, bueno, tes moito menos tempo, entón tes isto como de centro de preocupación diaria, porque ao final están saltando cousas todos os días, obrígache a estar máis pendente. Pero no demais creo que tampouco me cambiou moito, incluso tiña un pouco de medo ao principio con isto de pasas de ser persoa anónima a que te coñeza todo o mundo, como vai ser, pero bueno, non leveino bastante ben. Bueno, pois se che parece, imos pasar á ronda de preguntas rápidas. Moi ben. Quen empeza, tú ou eu? Empeza a ti. Madrugar ou trasnoitar? Madrugo bastante. Mobilidade a pé ou en transporte público? Pois casi sempre a pé, eu fago, ademais con estes reloxos, sábelo, entre 20.000 e 30.000 pasos diarios, ando moitísimo, collo bus así para momentos puntuais, o que non collo casi nunca pola cidade é o coche. Que envexa o dos 30.000 pasos. Que- Eso, sí, eu son incapaz. No, xa. É moverse moito. Sí. Bueno, un proxecto municipal do que te sintas especialmente orgulloso. Pois dun que estamos agora que está agora a comezar, non? Que está agora en proba piloto, pero que seguramente para finais de ano pois esteña xa máis potente, que é o servizo de taxe a demanda, porque isto é algo de xustiza, vai permitir que en zonas nas que non hai ningún tipo de transporte público, e sobre todo xente maior que non ten como desplazarse, teña unha alternativa de transporte público. Creo que é do que máis orgulloso estou. Que ben. Se tiveses que elexir un barrio de Lugo, cal sería? Pois casi elixiría Fontiñas, pero por unha razón, porque foi onde nacín, única e exclusivamente. Que é o primeiro que fas cando volves a casa despois dun pleno? Comer. Veño cunha fame tremenda. Sí, sen dúbida. A esas horas. Unha serie que che guste? Pois estáme gustando moito que van xa 2 tempadas Os Anéis do Poder. A verdade é que é unha serie que me está gustando moito. Se foses un personaxe histórico, cal serías? A ver, un personaxe histórico que me parece impresionante foi Alexandre Bóveda, non? Polo seu a capacidade intelectual, polo seu compromiso, bueno, salvo que o único polo que non me gustaría serlo é porque asesinaron os fascistas, pero por lo demais a verdade é que me parece unha figura impresionante. En na política en xeral, cal é quen é o teu referente? Que xa nos dixeches un, pero Sí. haberá máis. Sí, bueno, moita xente vai dicir este referente se lle pregunta, pero sí, Daniel Castelao. Moi ben. Un plan perfecto para facer en Lugo. Pois pasear polos entornos fluviais. Son unha maravilla, unha auténtica maravilla. Durante este inverno non o recomendo porque choveu moito, están moi enlamados, pero en canto cheguen os meses de verao, Sí, van ser... en primavera, verán, é Van ser unha unha maravilla. maravilla, Sí, Sí. a ver si para de chover un pouco. Unha viaxe pendente? Exipto é un sitio que teño moitas ganas de visitar. É un libro que recomendarías? Pois nestes días estou a ler un libro que a quen lle guste así a ciencia e as cousas do espacio e tal, lle vai gustar moito. Está moi ben escrito, que se chama Unha cidade en Marte. A quen lle guste ese tema, eu estou no disfrutando moito, está moi ben. Tomamos nota. Bueno, esta creo que xa sabemos a resposta, pero un hábito diario do que non podas prescindir. Pensabades que iba a decir ir correr, verdad? Sí. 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 Pero como deso non podo ir todos os días, Ah, vale. Intento ir os máximos que podo. No, un que sí que non podo prescindir é o despertar, tomarme un café. Eso é básico, como de tanta xente. Sí, ¿no? sí, sí. Cantos días adoitas correr? Varía moito. A ver, no verao que adoitas a ter máis tempo, pois igual podo ir 5, 6, aproveitas as fins de semana, máis 2 ou 3 pola semana. No inverno é moito máis complicado, entre tantos actos Xa. e tal. A semana que podo ir 3 días, aplaudo, Corres moito? Depende do tempo que teña. Se Xa. podo meter pois 15, 16 km, perfecto. Jolín. Pero para iso tamén necesitas máis dunha hora, entón Claro. depende un pouco do tempo que teña. Bueno, pois, último capricho que te deches. Pois non me dou moitos caprichos, entón non sabería que dicirche, pero porque non son nin de comprar así cousas por comprar, nin de pois non sei, podría dicir, pois ir cear a un sitio de prezo medio, pero de prezo medio, Sí.
E cando un plan non sae, como recompós as cousas? Pois, cando non sae, paras, analizas por que non saiu, e miras a ver os erros que cometiches e como se poden resolver, se é que se poden resolver, normalmente o que adoito facer. Lección que che deixou a política. Pois, eu creo que a política é unha das cousas que sí que me fixo aprender, que eu creo que xa algo xa o era, pero aínda máis é a ser paciente, non? Ir vendo as cousas máis a longo prazo que no inmediato, porque moitas veces no inmediato hai moito ruído, moito... e a veces ese ruído podeche provocar tomar decisións erróneas. Tens que mirar máis a longo prazo e mirar ben o camiño que queres facer. Hai que reflexionar, ser Sí. prudente. Efectivamente. Bueno, que non falta nunca no teu peto? Pois mira, a carteira e o móvil, os dous móviles, que ando con dous, e as chaves da casa tamén. Son Sí, as cousas que hai importante que levar. tamén. Sí. E que che dá máis subidón? Unha obra rematada a tempo ou unha decisión pequena na mellora dun barrio sin facer ruido? A ver, as obras rematadas a tempo dan un subidón brutal, cando por exemplo, vin a mosqueira rematada ou recatelo todo pionalizado, esas cousas, a verdade é que dis, buf. Pero, cando algunha persoa che pide esa pequena cousa, ese problema que ten todos os días, que pode ser pois, un rebaixe, que pode ser pois, unha praza para unha persoa con discapacidade, que pode ser... Bueno, esas cousas máis pequenas e as solucionas, que aparte esas solucionanse moito máis rápido, pois a verdade é que, bueno, pois tamén dá un subidón, porque dis, acabamos de facer algo que unha persoa pois pedía. Perfecto. E un recuncho de Lugo? Pois mira, hai un... que non sei se o debería decir, porque despois a xente Sí, vai vai empezar pa a lá. ir, pero bueno, sí, vou non decir. Onde desemboca o Rato no Miño, hai ali un caneiro, que é no Brao, é un sitio espectacular. Estar ali sentado naquele caneiro, escoitando o son que fai a auga cando atravesa, para min é o mellor sitio de Lugo. Que maravilla. É algo que se che dá fatal. É bailar. Fatal, fatal. Eres Xunto con arrítmico. cantar, non sei, eu creo que non me gusta. Xunto con cantar sí que non sei directamente, non. E bailar tampouco sei. Creo que a música non Non sei. é o teu. Non caeu ese talento en min. Gústame moito escoitar música, escoito moita música, pero eu creo que son negado para esa arte. Un lugar ao que sempre che gusta volver? Os Ancares, encántame. Sempre que moi podo, bonito. que teño... Gústame subir ali as montañas que hai, un espazo... Eso sí que é relaxación, ves? Ali non hai cobertura. O que falábamos de poder ter unhas horas en móvil, ali sí que se consigue porque hai zonas en cobertura e a verdade é que axuda a desconectarse. Debería ser necesario irse pos Ancares un fin de semana ao ano Eu- a desconectar. Eu recomendo a xente que nos este escoitando que ir a desconectar, que se vai a facer unha ruta ali polos Ancares, non vai funcionar o móvil, non vai haber ruidos, non hai coches, estás moi lonxe de calquera... non hai humanos casi, entón, pois, é unha pasada para desconectar, sí. Un soño pendente. Un soño pendente, pois eu creo que me gustaría pois que o pobo galego puidese decidir o seu futuro. Eu creo que é básico, e que os galegos e galegas tivésemos a capacidade de decidir sobre todo noso, que era o mesmo soño que tiña Castelao. E bueno, que che parece máis difícil? Por de acordo a moita xente ou a ti mesmo? Non, é máis difícil poñer de acordo a moita xente, eso sempre é moi difícil, non? Porque, bueno, ademais, eu son unha persoa que sempre defendeu o asamblearismo, pero o asamblearismo é moi difícil, ou seja, cando te xuntas, moitas veces xuntanse dúas persoas e xa é difícil poñerse de acordo, se xuntas 40, dificilísimo, non? Pero é certo que nos debates eses, nos que xuntas moita xente e tes que poñerte de acordo, aprendes moitísimo. E eu creo que eso é tamén o que fai que o ser humano evolucione, porque o ser humano evolucionou e avanzou grazas a que tivo a capacidade de debater e de aprender do que facían o resto, non? Entón, pois iso é algo sempre moi bo. Crees que é importante tamén escoitar ideas diferentes? Sí, eso é fundamental. Ou seja, quen non sexa capaz de escoitar ideas diferentes sempre se vai quedar estancado. Tes que escoitalas, tes que analizalas e tes que, moitas veces, en cousas que igual estabas completamente en desacordo, igual se che dá un bo argumento, podes chegar a cambiar, non? Eu creo que hai que ter sempre ese espírito autocrítico, porque eu
o que nos permite pois, avanzar, non? E onde dirías que está o límite tamén? Porque ás veces escoitas ideas diferentes, pero tamén hai un límite, non? Sí, hai límites. Por exemplo, eu non acepto ideas, por exemplo, que vayan en contra de outras persoas. Cando me digo isto, refírome pois, a ideas xenófobas, racistas, homófobas, machistas, ideas que vayan en contra de outras persoas, non, eso sí que non o acepto. Eso sí que non é justificable ni con todos os argumentos do mundo, non? Pero despois, todo o que sexa para intentar construir un mundo mellor, eses debates sempre son interesantes, porque hai moita xente que ten ese obxectivo de crear unha sociedade mellor, de crear un mundo mellor, pero que entende que os camiños son diferentes, non? E aí é onde se pode debatir. Unha decisión política difícil que lembres. Sí, lembro unha, non vou dicir exactamente cal foi, pero era unha decisión que se me equivocaba iba a haber moita xente prexudicada, incluso co seu posto de traballo, non? Era moi difícil, era unha situación moi complexa, que decidise o que decidise podía sair ou moi ben ou moi mal. E afortunadamente saiu moi ben, non? Pero foron semanas duras, de saber por onde tirar para que saíse todo ben, pero conseguiuse. E, bueno, con quen non pactarías nunca? Pois que as persoas que teñan ideas de que nos referíamos que non se podían debatir, non? Ca ultradereita. Eu nunca podería pactar con grupos que queren expulsar a persoas por ter nacido noutro sitio, como se puidésemos decidir onde nacemos, non? Pola súa cor de pel, pola súa orientación sexual, que eso nunca, xamais. Aí non hai ninguna posibilidade de acordo. E quen crees que vai ser o próximo presidente ou presidenta do Goberno do Estado? Pois, sinceramente, pareceme moi difícil de sabelo, porque ademais vivimos nun momento no que a política en 3 meses cambiou totalmente. Estás nun escenario, de repente non se parece en nada, aparece calquera cousa, revolucionase todo, e queda un ano e medio en principio para xerais, pareceme moi complicado. O que sí, creo que sei quen vai ser a vindeira presidenta da Xunta, que vai ser Ana Pontón. Que opinas ahora sobre a situación política actual? Pois eu creo que é unha situación mala. Estamos a vivir nun momento no que hai moita crispación, no que hai debates que se dan que non van encamiñados en nada para que a sociedade mellore, non van encamiñados en nada para mellorar a vida da xente, senón que van encamiñados noutras liñas que ao final é malo para todo o mundo, non? Eu creo que habería que pararse, analizar o que está pasando, baixar o ruído e mirar que o que se quere facer, non? Porque agora mesmo creo que estamos nun punto malo e ademais que estamos trasladando isto ás novas xeracións, porque moitas veces ves comentarios de xente moi nova, que hai uns anos era impensable, pero hai uns anos, digo, hai 4 ou 5 anos, era impensable escoitarlo, e hoxe en día escoitas uns comentarios que non sei, que realmente creo que todo o mundo deberíamos parar e reflexionar que está pasando. E crees que as redes sociais influen negativamente nese aspecto na xente nova? As redes sociais son maravillosas, pero podense usar fatal, non? Creo que iso é o que está pasando. Por iso tamén estou moi de acordo con esta proposta que acaba de sair, de que hai que limitar unha idade, non? Falouse dos 16, non sei se os 16 ou outra, pero sí que creo que hai que limitar unha idade porque, a ver, todos e todas pois, acadamos a madurez nun determinado momento, mentras non temos esa madurez corremos o risco de facer parvadas, non? Entón as redes sociais poden te inducir a iso dunha forma moi doada. Entón sí que creo que debería haber certo control cos contidos, hai contidos, sobre todo que está ligado a fake news, todo o que está ligado a cuestións de odio, todo iso debería ter un control, non se debería permitir, e tamén no tema da idade, non? Porque incluso creo que hai xente nova que pode facer cousas, de feito está pasando, que anos despois se pode arrepentir moitísimo, porque non tiña madurez nese momento de podelas facer, non? Entón, sí, as redes sociais son unha cousa maravillosa, pero hai que mirar como usalas ben. Sí, pode ser algo totalmente contrario. Sí. E, bueno, unha palabra que te defina? Pois igual fondista mentalmente, dentro do punto de vista sí, de que son unha persoa creo que ten bastante paciencia e bastante resistencia, non mentalmente, entón sí, eu creo que sí.
E se non te dedicases á política, a que te dedicarías neste momento? Pois, de seguro, seguiría sendo adestrador de rapaces, non? Porque iso é algo que me encanta, é algo que me encanta, o que pasa que, dende que estou na política, pois non teño tempo para comprometerme a iso. Pero de seguro que o seguiría facendo e profesionalmente dedicaríame á miña profesión, arquitecto técnico, e traballaría diso. E ao longo da túa vida hai algún consello que te marcou? Sí, houbo moitas cousas, pero hai unha que me dixeron unha vez que é a de non o intentes, faino. E a verdade é que sí, porque moitas veces non se consigue o que queres facer, pero ese cambio de concepto de non o intentes, faino, porque a veces nos autolimitamos con había que mirar isto, e dis, vou non intentar, non, vou non facer, despois igual fracaso, pero vou non facer. Chegamos ao final do podcast, déixanos unha reflexión que che gustaría deixar, Rubén. Pois a min gustaríame que reflexionemos en que momento estamos, que queremos facer, e refírome na sociedade en xeral. Como podemos facer unha vida mellor no presente, pero sobre todo pensando no futuro para a xente que ven despois, porque a historia deixa claro que pequenos acontecementos en pequenos momentos de tempo, momentos cortos de tempo, acaban tendo consecuencias positivas ou negativas de moitos anos, non? E agora mesmo estamos vivindo un mundo de moita inestabilidade, estamos vendo o que está pasando, pois, co que está facendo Donald Trump por aí adiante, estamos vendo o que están pasando en moitos lugares do mundo, entón creo que temos que pararnos, reflexionar, baixar o ruído, analizar que mundo queremos que exista dentro de 10, 20, 30 anos, e aí as decisións que se tomen son claves neste momento. Pois Rubén, moitísimas gracias por estar con nós, foi todo un placer. Gracias pola túa xenerosidade, por achegarte á Vai de Lugo. Pois moitísimas grazas a vos, a verdade é que é un placer poder estar aquí. Pasousimo tempo volando, Sí. non sei Iso o é tempo boa que estivemos, señal. pero foi rapidísimo, sí. Moitas grazas. Grazas a ti. Pois vémonos na seguinte. Perfecto, cando que irades, aí estaremos. Gracias, Rubén.